O Concello de Outes afronta o verán con traballos de desbroce para previr incendios. Trabállase entre seidos para limpar terreos e ter o monte o máis limpo posible para que non se xeren lumes. O verán non só é un período de vacacións, desfrute, praia e sol, senón que é época do ano no que máis incendios forestais se rexistran. O pasado ano Galicia sufriu a vaga de lumes máis forte da historia, con máis de 150.000 hectáreas calcinadas. A prevención centra os traballos desenvolvidos polo momento e os concellos impulsan diferentes accións para reducir as opcións de que haxan incendios. Outes está xa en plenos labores de desbroce. Estáse traballando de forma intensa desde varios flancos, non? O primeiro deles foi confeccionar e adherirnos ao convenio co Xunto de Galicia para, esas faixas que non están en condicións poder atendelas. O Concello, evidentemente, os recursos son tan limitados que non damos atendido todo, pero fomos que neste tempo de ir identificando esas parcelas que teñen necesidade de tallar, esas limpiezas, están localizadas e ahora mismo esta semana, antes de acabar esta semana, comunicaremos así á Xunta de Galicia para que apliquen ese convenio nesas faixas de prevención, esas faixas de seguridade sobre os núcleos. En materia tamén de incendios, temos solicitado tamén a revisión desas faixas, porque en Outes non están contempladas as vivendas illadas. Realizouse xa unha solicitude para que esa protección se leve tamén ás vivendas illadas que hai no Concello, porque na actualidade non están contempladas. Estás a desenvolver o Parque Eólico de Outes no Monte da Pena e o Concello chegou a un acordo coa empresa para manter esa zona en bo estado. Coa cal se firmou un convenio para levar a cabo 11 km de pistas forestais que eles van a conservar tamén durante a vixencia do parque. Creemos que é unha medida moi boa pola situación do monte, non? Está na componente, digamos, norte do noso concello, que poderían entrar incendios de peligro por esa zona. Entonces, o que estamos facendo é mellorar esas vías de comunicación para que se o día de mañán pois os medios de extinción teñen que acceder, que teñen unhas vías en condicións. Esa foi unha gran aposta. Estamos a falar, xa digo, 11 km de viais, unha inversión de máis de 200.000 euros nesa zona. Digamos que é unha zona preventiva para intentar atallar un posible incendio nun futuro. Por outro lado, evidentemente, temos unha brigada de incendios municipal que está xa para poñerse en marcha, para empezar a funcionar, que estará 3 meses disponible polo noso Concello. E que se compatibilizará co Distrito Forestal 4 de Noia, ao que pertence Outes. O Concello outiense está adherido tamén ao convenio da motobomba. Temos medios de extinción tamén que están aí a disposición da Administración para poder intervir. E despois, desde logo, a materia de desbroces, o Concello de Outes dispón de 3 tractores que están en pleno rendimento, están traballando todo o Concello, limpando todas esas vías de comunicación que hai ás aldeas, aos núcleos, que ao final fai que a vegetación que hai en torno aos viais de acceso e todo iso este máis controlada. Tamén non deixa de ser un tema de prevención de incendios, así como as nosas brigadas propias as brigadas municipais, non? Que se lle encomendan traballos a parte de sardinerías de zonas de limpeza tamén de parcelas, preto de vivendas, etcétera, non? Unha das problemáticas que se atopan no Concello, máis que de veciños que non limpan os seus terreos, son os casos nos que non poden contactar cos propietarios a través de notificacións. O problema máis gordo que se suele ter, basicamente, en todo o territorio é esas parcelas a desconocidos, e moitas veces que non tes identificado o propietario e que, aínda que fagas unha notificación, non chega, aínda que queres localizalo para advertilos da necesidade de limpar, non eres capaz de identificar eses propietarios. Entonces, sobre todo, o que está dando máis a lata é eses descoñecidos, esas parcelas a descoñecidos. Normalmente, a xente que ten unha parcela sin limpar e se notifica, a verdade é que suelen atender esas peticións. Hai casos puntuales, evidentemente, sempre hai algunha excepción, pero, estáse traballando nesa línea tamén de limpezas e, eu creo que se están conseguindo limpar gran parte delas. Como xa digo, o 100% é moi complicado por esas cantidades de descoñecidos que hai, é difícil de notificar. O Concello, que ten firmados convenios con Seaga, intenta chegar a todas as faixas e parcelas que precisan limpeza antes do verán.